O pegamento do universo é o amor. Toda a enerxía dispersaríase infinitamente se non fose polo amor, forza centrípeta dos átomos, dos seres entre eles. Cando temos pensamentos que veñen dos patróns sociais, que veñen das cárceres mentais nas que nos encerramos, nas que nos encerraron, pero que agora somos os nosos propios carceleiros. Cando temos e nos entregamos a eses pensamentos ou a esas emocións que tamén son o noso cárcere, o que facemos é engadir auga disolvente a ese pegamento. Deixamos de querernos como deberíamos querernos. Deixamos de amar o outro como deberíamos amalo. E dispérsanse os átomos dos seres creando enfermidade dentro de nós. E dispérsanse os seres mesmos distanciándose, crendo na separación que é en realidade inexistente. Nada está separado. Todo está dentro de todos e todos estamos dentro do outro, porque somos un mesmo ser, un único ser con millóns de partes que se moven autónomamente. É como se o teu corazón puidese sair de paseo, ou o teu fígado, ou os teus riles, pero somos un mesmo ser, como se fósemos órganos diferentes dun único organismo, porque iso é o que somos. E eses órganos están unidos polo amor, e sen o amor prevalece a división, a separación, que é o que trae todos os desencontros do mundo, todas as guerras do mundo, todos os malos entendidos. É o que trae o odio, a rabia, a envexa, os celos, a dominación, a prepotencia. Mentres non entendas que sodes os órganos autónomos dun mesmo organismo que se chama humanidade, non haberá paz externa nin interna. Cada vez que saias á rúa, algo se contraerá en ti, porque sentes o outro como algo alleo, e só te sentes cómodo na túa casa ou coa túa tribo, ou nin sequera. Ese é o gran drama, quizáis nin sequera coa túa familia, coa túa tribo, te sintas cómodo e ti mesmo. Que é ser un mesmo? Ser un mesmo é ser un con todo. Mentres non chegas a esa profundidade de entendemento, non te coñeces realmente. Estás a coñecer a túa esfera emocional ou estás a coñecer a túa esfera mental, pero non estás a coñecer o teu verdadeiro ser que é a unidade. Cando entendes isto co teu corpo, con todas as túas células, entendes que todo está á túa disposición. Todo absolutamente. A felicidade, a saúde, a tan cacareada abundancia. E eu pregúntoche, que é a abundancia? A única abundancia verdadeira é a que procede do amor e da unidade. O resto é só perseguir un soño, perseguir a materia. A materia cae por si soa nas túas mans cando entendes e vives a unidade. Porque xa entendes que non tes que loitar con nada nin con ninguén. Non tes que arrebatar nada a ninguén. Non tes que correr detrás de nada. Todo está dentro de ti e ti estás dentro de todos. Iso que buscas fora tamén está dentro de ti. Porque cando ti entendas con todas as túas células isto que che estou dicindo, cando tú respires esta verdade, a única verdade, a túa enerxía cambia e o universo póstrase aos teus pés, como o ser divino que és. Como ti te postras ante enerxías superiores. Ti podes moldear a túa vida e o teu universo cando entendes esta verdade. Ninguén debe darche nada,
porque xa é teu desde antes de nacer. Estás aquí para comprender esta verdade. Viñeches para entender isto, aínda que tiveras que atravesar camiños de lume e de dor, porque doutro xeito non entendías, non se abría o teu corazón. Abre o teu corazón, deixa o que floreza como a flor que é, que se mova na espiral de vida que é, deixa o que sexa a pura enerxía que é. Sé ti, pura enerxía, vibrando alto, vibrando forte, resoando coa música do universo e dos outros seres que o habitan. Non te peches nunca a nada. Incluso a escuridade ten a súa función. A dor ten a súa función. O sufrimento ten a súa función. Pero non se aprende só a través da dor e do sufrimento. Non sempre é necesario atravesar un inferno para chegar ao ceo. Acepta con cada unha das túas células físicas e etéreas esta verdade. Mira todos os demais como te miras a ti mesmo. Míraos con amor, con aceptación, con entendemento. Non tes por que compadecelos, non tes por que sentir empatía se están obrando mal ou violentamente. Pero o entendemento vai máis alá do humano. Elévate para entender desde o divino que hai en ti, desde o Deus, desde a deusa que és. Desde o humano non somos máis que pequenas formigas tentando comprender o sol, tentando comprender ese gran feto que é o universo, esa gran creación, ese bebé. Pasar por entender esta verdade é crecer, madurar. Madurar como humanidade é trascender a humanidade mesma. Lembra, pois, que esta é a única verdade coa que debes alimentarte, que todos somos un. E vive desde aí a túa vida. E vive desde aí a alegría e o sufrimento. Vive todo desde aí. Escríbeo na túa fronte. Escríbeo nos espellos da túa casa. Non o esquezas cada día ao sair do teu pequeno ovo protector. Respira fondo e reláxate dentro desta verdade. Solta todos os teus músculos e as túas preocupacións e as túas emocións e os teus pensamentos. Soltaos dentro desta verdade. Porque aí está a verdadeira liberdade. E isto hai tempo que o estabas intuindo. Agora é o momento de dicirllo a cada un dos teus pequenos átomos e o que é máis pequeno aínda. Agora é o momento de unir todo con amor, todo con amor. O amor é o único escudo que precisas. A través do amor podes aceptalo todo, trascendelo todo. Non che digo que quedes na dor, na injustiza, dígoche que a trascendas. Que trascendas todo o humano, que sexas divino, que sexas deusa na terra, Deus. Comparte esta verdade, nada é teu. És só un vehículo máis da verdade, como millóns de vehículos hai no mundo cantando e contando esta mesma verdade. Compárteo con quen intúas que pode entender ou necesitar esta verdade, que che di, que lle berra a todo o teu corpo, a todo o teu ser, que non estás nunca soa, nunca só, que podes abandonar a tensión, e coa tensión caerá a enfermidade e o sufrimento e a carencia. Esa tensión non suxeita a túa realidade. O que suxeita a túa realidade é abrandarse dentro do amor. Abrándate no amor, respira amor. Iso xa é así. Só víveo, respírao, sínteo.